2, aprobación da acta da sesión extraordinaria do 13 de maio de 2024. Alguna cuestión para a acta? Votamos, votos a favor, apróbase por unanimidade. Punto 3, ratificación do acordo de adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Algunha aclaración ao respecto? Pasamos a votar, votos a favor, apróbase por unanimidade. Punto 4, dación de conta do decreto da Alcaldía sobre a aprobación da liquidación do orzamento do 2023. Pois, bueno, moi resumidamente, a liquidación do orzamento do exercicio 2023 pois desprende un resultado presupostario axustado positivo de 253.838 euros e resulta así un remanente de tesorería total de 3.470.469 euros, dos cales están afectados por exceso de financiación 40.263, resultando pois o remanente de tesorería para gastos xerais de 3.430.205 euros. Punto 5, dación de conta do informe da Secretaría de Intervención de avaliación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, da regra de gasto e do límite de débeda con motivo da aprobación da liquidación do exercicio do 2023. Xa vostedes teñen o informe, eu só vou facer unha breve referencia aos cálculos, digamos, as magnitudes máis xerais, que son que o Concello ten unha capacidade de financiación de 150.290,84 euros, unha vez realizados os cálculos e os axustes que corresponde. En canto ao cumprimento da regra de gasto, se ben se informa, as regras fiscais están suspendidas, xa levan anos suspendidas, no ano 2024 volverán a estar, xa non van a estar suspensas, pero independentemente deso, faise igualmente un cálculo igualmente da regla de gasto, de acordo? E por último, o nivel de débeda vida, donde resulta que non hai créditos cos bancos, digamos, si que hai uns préstamos que venen derivados dos POS, de diversos POS, creo que desde o ano 2017 en adiante, que ascende a 612.574,86 euros. De acordo? Entón, bueno, o informe moi extenso, poñerase na acta, pero, bueno, basicamente estas son o resume, e, sobre todo, no feito de que estar suspensas as reglas fiscais, bueno, pois isto carece un pouco de, digamos, da virtuosidade que tiña no seu momento. No 24 sí que se retoman, e entón sí que será de outro xeito, digamos. Sí que terá efectos no sentido de, dependendo dos resultados, habrá que tomar unha serie de decisións ou non por parte do Concello do Pleno. De acordo? Unha curiosidade. E cumplimos a regla de gasto este ano? Eu sei que non é obrigatorio, pregunto. Creo que sí. Sí, cumplimos a regla de gasto. Sí, cumples a regla de gasto. Sí que se cumple. Como poñía que non se evaluaba, pues, sí, non se evalúa, pero cúmplese. Vale, pero de feito, eu fago metendo os datos xa na propia plataforma do Ministerio descargando. Pero a propia sí que dá, o que pasa que a propia plataforma che di que como non é necesario non fai o cálculo. De acordo? Punto 6, toma de razón dos decretos da Alcaldía editados entre o 5 de maio e o 9 de xullo do 2024. Punto 7, hai mocións de urgencia. Nos decretos, non se nos pasou copiar os decretos esta vez, ou si? Sí, no correo electrónico. Eu non vi só o informe. Non, igual se me pasou a mí, non iba un archivo... Non o aseguro, eu no meu non o con todos os PDFs con todos os decretos? Eu non. Un archivo comprimido? Eu non vi. Bueno, disculpade, reenviou... Non, pode ter un error. Non, o mellor quedou colgado e non se enviou, A intención era que estuveran. Vale. Esta vez foi todo moi rápido. Salvo que se me pasara. Unhas non abrían, outras non eran e chegaron. Bueno,
Si eso sucede... Cando sucede, por favor, avisade. Porque na orden do día consta... Non, xa vi o título dos decretos e quixera ver algún xa No, e preguntaría. como parte nun pleno se había dito que os decretos que preferíades que se vos enviaran por correo electrónico e non vía telemática, porque a parte vía telemática non permite a propia plataforma, eu sempre os teño guardado. Mira, despois cando sala daqui comprobo e xa vos los envío. Desculpade no caso de que non foran enviados. Non pasa nada. Era o día que tiña averiado, que estaba que non me iba. Tamén agora me todo mandar. Bueno, cando eso suceda, Sí, avisamos. Sí, de verdad. avísase, reclámase e reenvíense. Hai mocións de urxencia? Non hai moción de urxencia? Vale. Punto seguinte, enraos e preguntas. Temos pendente de resposta unha pregunta do pleno anterior do grupo do BNG, por deferencia, como non está presente, pois responderémola no seguinte, darás a resposta no seguinte pleno que este presente. Entón, enraos e preguntas, ten a palabra o PP. Bien, en relación con ese informe que solicitou a alcaldía o 26 de marzo ao director de obra de varios proxectos, entre as pistas da Cirtesa Xunqueira, pavimentación interior en Mourelos e outros, e mellora da rede de abastecimiento municipal a parte de outros que figuran na petición, pregunto se polo director de obra se emitiu ese informe. Segunda pregunta, se foi emitido, cales son as explicacións sobre a falta de execución de determinadas partidas incluídas nos proxectos. Terceira, se non foi emitido, pregunto se se reiterou a solicitude ao director de obra. Como cuarta pregunta, non nos resulta creíble que o director de obra non conteste un requerimento da alcaldía en máis de 2 meses e medio que leva transcurridos. Entonces, a ver, queremos saber cales son as verdadeiras causas deste retraso, porque a mí non me resulta creíble. Como cuarta. Como quinta pregunta, no caso da obra mellora da rede de abastecimento en Touro, cuxo incumplimento de contrato nos levou a perda unha subvención de 36.800 euros, pregunto que accións vai realizar o Concello en canto a penalidades ou reclamación de danos e prexuízos, etc. Outra pregunta máis. No pleno do 11 de abril pasado, preguntamos pola adjudicación dos contratos de comunicación institucional, mantemento informático e confección de nóminas. Contratos con o noso xuizo non deberían de haberse tramitado como contratos menores de servicios, porque creemos que son servicios periódicos e superiores ao ano natural ou ao exercicio económico. Consultado o expediente do contrato de comunicación institucional, resulta que se inicia coa oferta da persona adjudicataria co seguinte encabezamento: proposta para continuar xestionando a comunicación institucional do Concello. Pregunto, considera o señor alcalde que iso non é encadenar contratos menores para evitar o procedimento aberto? Segunda pregunta sobre este tema. Dos 3 expedientes consultados teñen en común as seguintes irregularidades ao meu xuízo. Os documentos que compoñen os expedientes carecen de firma electrónica ou de código de verificación de documentos. Non constan as invitacións ás persoas participantes na contratación e as ofertas presentadas non figuran registradas no rexistro de entrada. Pregunto se estas irregularidades só se explican se os expedientes foron completados despois da súa adjudicación ou se o señor alcalde ten unha explicación mellor, porque eu non lle vexo outra. Outro tema máis. En relación coa apertura da conta do Banco Sabadell de Bertamiráns, que según nos dixo vostede foi o comercial do banco que pasou pola alcaldía para ofrecer os seus servicios, resulta que a oferta que encabeza o expediente, tamén sin registrar, encárgase de desmentir o alcalde dicindo: correspondiendo a su petición de condiciones para cuenta corriente, nos complace comunicarle nuestra oferta. Puntos suspensivos. A parte da oferta, o expediente só contén a resolución da alcaldía por que se aproba a apertura da conta, o contrato suscrito, o recurso de reposición que presentei eu e a desestimación deste recurso. Carece de justificación da necesidade de contratación, da solicitude de oferta ao adjudicatario e do informe de secretaría sobre o procedimento a seguir. Informe que, curiosamente, si se emiteu para que o alcalde tratase de justificar isto que eu califico de cacicada no pasado pleno. En base a estes antecedentes, formulo as seguintes preguntas.
Fixo o señor alcalde esa mesma petición á oficina da banca de Touro? Se non solicitou unha oferta á banca, cales son os intereses do señor alcalde en levar os fondos municipales a un banco fora do municipio? Quere contribuir o señor alcalde ao peche da única oficina bancaria do Concello co prexuicio que iso suporía para todos os veciños de Touro? Non teño máis pregunta. Vale. Primeira pregunta, non se recibeu resposta a ese informe. Si se lle reiterou petición. Por lo tanto, se lle dou resposta tamén á pregunta 3. O sea, a pregunta 3, sí. A pregunta 2 fala sobre a falta de execución de partida das obras. Pois remítome ao que informe o director de obra, que é a quen lle compete, no informe que se lle solicitou e que estamos á espera que se lle reiterou. No punto 4, non sei exactamente cal é a pregunta, vostede manifesta que considera que é pouco creíble para vostede, pois que a dirección de obra aínda non dá resposta. Bueno, pode creelo ou non creelo, é o que é. Non temos resposta a esa petición. E créame que nin este alcalde, nin grupo de goberno ten intención, nin interese ninguna, nin que eso se oculte. Todo ao contrario, de feito, este alcalde expuxo neste pleno públicamente a petición dese informe e as cuestións que aí se recollen, con toda a vontade de que non só os grupos que forman parte da corporación, senón toda a veciñanza teña pleno coñecemento de como este goberno pois exixe á dirección de obra que faga o seu traballo, que é controlar que as obras se executan conforme aos proxectos e conforme aos contratos. Relativo á pregunta 5, sobre os incumprimentos nos prazos de execución de unha obra no abastecemento na rede de abastecemento de auga e que supuxo a perda de subvención que tiña concedida este Concello por parte da Xunta, pois como xa se lle expuxo por parte deste alcalde en plenos anteriores, no cal fixo referencia a esta cuestión, pois reclamaránselle á empresa contratada e responsable pois as penalidades e as compensacións que haxa dereito conforme a lei. Pregunta 6, fala vostede dunha serie de contratos, en concreto do de comunicación. Fala do contrato de comunicación según vostede que é un encadenamento de contratos. A ver, é un atrevemento, pero bueno, vostede creo que xa nos ten afeitos, xa nos ten demostrado o atrevido que é en moitas cuestións, que cando este alcalde chegou ao goberno, pois atopouse con un contrato recén asinado, pois unha semana antes de chegar, un contrato de comunicación con esa empresa que levaba cantos anos con contratos? 20 anos. Eu non estaba no goberno, quede claro. Bueno, vostede exerceu de secretario accidental durante certo período no cal se lle renovaron os contratos. Non é certo. Non é certo. Entón, canto levaba encadenando contratos? Sobre 20 anos? Pois levaba bastantes anos, sí. Vale, levaba encadenando contratos sobre 20 anos. Bueno, pois foi decisión unilateral de esa empresa que unha vez que este alcalde chegou ao goberno, pois rescindir o contrato. E fixo unha petición de rescisión do contrato. Bueno, e este goberno decidiu contratar outros servicios de comunicación con outras funcións que non eran precisamente as que tiña aquela empresa, senón que a maiores da comunicación institucional no sentido de propaganda, como viñan facendo esta empresa que se contratou agora, pois elabora pois cartelería, e a comunicación institucional ten unha finalidade informativa, non de propaganda e de fotografía dos concelleiros, como foi aquela empresa dos
dos 20 anos precedentes. Con máis atrevemento aínda fala de contratos, de que contratamos a unha empresa para elaborar nóminas. Dígolle, atrevemento supino o seu, porque vostede seguramente sabe, porque tamén cando exerceu de secretario accidental, pois sabrá que lle encargaban a confección das nóminas durante canto? 25 anos, ao mellor, a unha empresa sin contrato. Durante 25 anos, polo menos, estuvo elaborando as nóminas para este Concello unha empresa sin contrato, emitindo, e foi o que se atopou este alcalde, pois emitindo facturas mensuais por mesmo importe como se tivesen un contrato. Bueno, pois este goberno, pídolle por favor que non interrumpa. Sabe que non pode facer uso da palabra. Non interrumpa, por favor. Sabe que non pode facer uso da palabra mentre non se lle conceda. Estou no turno de resposta ás súas preguntas, por favor, non interrumpa. Entón este alcalde encontrouse con esa situación e o que fixo foi encargar pois que se regularizara esa situación no sentido de contratar a unha empresa que elaborara as nóminas. Por certo, con mellor calidade no traballo e un custo bastante máis inferior ao que se viña pagando antes. Pregunta 7. Está falando de irregularidades nas contratacións. Non sei se vostede é consciente da posibilidade de difamación que está a facer. Lóxicamente, debería saber a estas alturas que o alcalde non é quen elabora os expedientes. Se ten algunha cuestión como real, como verbalmente expresou, difamando, pois... Esa información non permito, Eu pregunto por algo constatable. Non ten pregunto uso, por tres non está en uso da palabra, señor. Pero non me acuse de difamar. Non está en uso da palabra. Non está en uso da palabra. Non pode interrumpir, non está en uso da palabra. Pero están acusando de difamación. Primeira chamada a orde. Non, pero non vou permitir que me acuse de difamación. Primeira chamada a orde. Non lo permito, alcalde. Non está en uso porque estou dicindo que falta o código de verificación nesos documentos e demuéstreme que estou mentindo. Primeira chamada a orde. Non insiste. Primeira chamada a orde. Primeira chamada a orde. Non está en uso da palabra. Respondo o que pregunto eu. Non está en uso da palabra, non pode interrumpir. Respondo o que pregunto aí. Segunda chamada a orde. A terceira ten que abandonar o pleno. O teu marchou xa voluntariamente cando me digas. A terceira ten que abandonar o pleno. Non me consta de ningún tipo de documento incorporado aos expedientes electrónicos que non estea asinado. Polo tanto, non me consta irregularidade alguna. Si ten a ben, doi a oportunidade de que as traslade por escrito. Punto 8, relativo a contratación da conta do Banco Sabadell, que vostede chama cacicada. Vale. Vostede chama... É que non é moi corto. Pídolle que non interrumpa. Pídolle que non interrumpa. Chámalle cacicada. Vale. Para vostede, a cacicada do alcalde é que o alcalde negocie con entidades bancarias que estas paguen intereses polos saldos que ten o Concello. Para vostede non é cacicada, seguramente,
pois o que estuvo sucedendo hasta que chegou este alcalde e hasta o 1 de maio do 2024, que era que o Concello tiña os seus saldos, sí ou sí, tiña os seus fondos nunha entidade bancaria que nunca lle pagou intereses. Entón, iso non é cacicada. A cacicada é que, según vostede, o alcalde negocie intereses e consiga pois uns intereses do 2,25% polos saldos que ten no Banco Sabadell e negocie con esa mesma entidade que nunca lle pagou intereses a este Concello, negocie e o alcalde consiga o 2% de intereses. De nada o 2%. Ese é o que vostede chama cacicada. Bueno, pois efectivamente, como ben sabe, este alcalde negociou sí e conseguiu sí pago de intereses por parte da entidade bancaria ao Concello, por primeira vez. E iso sucedeu pois a partir do 1 de maio, fixose efectivo a partir do 1 de maio do 2024. Por lo tanto, as condicións, efectivamente, este alcalde fixo e trasladou, solicitou condicións á entidade a banca e as condicións que ofreceu e fai e ten efectivas a entidade a banca é que paga a este Concello pois o 2% de intereses sobre o saldo que teña, cando este sexa superior a 1 millón de euros. Gracias, boa tarde, fechamos a sesión. Hai ruegos, non? Un punto rosa, preguntas. Xa fixo preguntas, tras que dar unha opción de ruegos, non? Rosa, preguntas, tuveron uso da palabra, boa noite. Preguntarei por escrito esas cousas que non me respondeu o señor.